piedade a criaturas que non tiñan que ver a ese delincuente que lle tocou por pai. En España, sí, en España as crianzas teñen que ter un pai. Para iso temos a xusticia e a Igrexa, para que as crianzas non perdan contacto co delincuente, dado por feito a incapacidade das mulleres para criaren os fillos e fillas. Os maltratadores non queren a ninguén, e menos aos fillos das mulleres as que tanto odian. Estes días estamos horrorizadas polo asesinato e abuso sexual a unha nena de 17 meses. En Galicia foron brutalmente asesinadas polo seu pai dúas nenas de 4 e 9 anos, cando estaban de vacacións con el. Na rede asistimos a auténticos dramas cando as criaturas teñen de ir cos pais, polo que o único que senten é pánico. Pánico dese delincuente que maltratou a súa nai, e mesmo a él ou a ela en moitos casos. Nin lles pasan a pensión de alimentos, nin tiveron ningunha atención por parte dos proxenitores, e o único que sente a criatura é pánico dese delincuente, o que non fogar foron gritos e malleiras a súa nai ou a él mesmo, e de teren que pasar un fin de semana sin protección da nai. Das mulleres que foron asasinadas en España no ano 2015, só hai datos de que tan só unha tiña orden de afastamento. Logo, as demais, peligro había, porque non tiñan a orden de protección. Estamos insistindo sempre no mesmo. Gustaríanos saber por qué, que valoración se fan para tanto fallo. Reflexionando sobre isto, chegamos a reafirmar que se parte de que a muller mente cando pon as denuncias e nos xuizos. Mentras non se cambien estas actitudes machistas e a xustiza, as forzas de seguridade e a cidadanía en xeral actúe sin presuicios, estaremos colaborando en estas masacres. As mulleres están sendo burladas polos maltratadores. Dende que se separan, poñen denuncias contra elas por non entregar os fillos cando son eles os que non os van a recoller. Maltratan os cativos, non pagan a manutención, a maioría ata un 80%, pero a cada denuncia as mulleres teñen que ir ao xulgado. Non poden traballar, porque ningunha empresa lles permita estar todos os días no xulgado. Hai mulleres que xa tiveron máis de 30 xuizos, e agora mesmo unha ten 82 procesos abertos, nos que ten que comparecer. A pregunta é, que falla no sistema? Que falla na xustiza? En que fallamos todos e todas nós? Seguiremos facéndonos moitas preguntas ata que topemos as respostas. Estaremos denunciando todos os días os atropelos ás mulleres. Estamos seguras que moitas persoas que hoxe non están aquí estarán algún día con plena conciencia do problema. Vai falar Rosa sobre unha historia. Agora, antes que nada, imos a agardar un minuto de silencio polas mulleres asesinadas.